Raiolas inaugurou o primeiro centro de día da provincia para persoas con TEA, unha xornada de moita alegría e satisfacción para todos os membros desta asociación que se sumaron xunto cas autoridades á celebración. O centro presta atención terapéutica especializada a 15 persoas, un servizo que é posible grazas á cesión gratuita por parte da Deputación do local da antiga gardería do campus lucense. O deputado de Formación que participou na inauguración explicou que, ademais da cesión, a institución provincial investiu preto de 112.000 euros nas obras de acondicionamento e mellora do edificio. Miguel Fernández valorou o traballo incansable, dixo, da presidenta de Raiolas, Inés Flores, e o seu equipo para facer realidade este proxecto e subliñou que esta nova sede marca un importante fito na provincia na atención das persoas e familias afectadas con trastornos de espectro autista ou trastornos de comunicación social. Ademais do deputado e a presidenta da asociación, na inauguración tamén participaron a alcaldesa de Lugo, Paula Alvarellos, e a conselleira de Política Social, Fabiola García, entre outras autoridades. Percorreron o centro que leva en funcionamento uns meses e conta con 2 aulas, cociña, comedor e un pequeno horto situado na zona exterior, entre outros espazos que permiten desenvolver diferentes actividades e obradoiros de intervención grupal e individual, así como prestar un servizo de orientación e asesoramento ás familias. Ademais da cesión e acondicionamento deste edificio, a Deputación destina 22.000 euros a esta entidade para levar a cabo un proxecto que se realiza nos domicilios e que proporciona un servizo de apoio e guía.